Aínda que as comisións das principais festas da Pobra, Carmen dos Pincheiros, do Castelo e o Nazareno, desbotaron xa a súa celebración, o Concello manterá unha subvención nominativa para cada unha delas, co fin de que se poida organizar algún acto en pequeno formato. Estamos valorando, pois, desde organizar pequenos concertos ao mesmo tempo en varias prazas do Concello para evitar que se concentre demasiado a xente nun solo evento, hasta eventos pois con cadeiras, onde a xente terá un sitio exacto onde sentarse, para tipo concertos, pero serán unhas festas, en todo caso, pois humildes, pequenas, pero, bueno, que significarán que o Concello si está de celebración. Máis difícil semella que saian as procesións, aínda que o Concello non descarta completamente que poidan celebrarse con limitacións. Con respecto aos actos culturais, mantéñense as visitas teatralizadas de Serafín Marcos, que tiveron que ser aprazadas durante o confinamento. Tamén se retoman as viaxes xacobeas por mar e os paseos en catamarán. Eses están a ultimar os detalles da Semana do Mar. Con respecto á Semana do Mar e á Feira Mariñeira, estamos traballando xa para poderse celebrar durante o mes de xullo. Si ben non se vai a ubicar nas rúas que se ven ubicando habitualmente, senón que se van concentrar no xardín e se fará coa distancia e, bueno, seguindo un protocolo de seguridade pois adecuado. Así mesmo estánse a reprogramar outras citas estivais, especialmente actividades de rúa que non terán nada que ver con como se viñan desenvolvendo ata de agora, aínda que algunhas, como o Festival Entre Bateas, case se dan por perdidas. Temos o centenario de Valle Inclán, que eu non quero decir que non o vamos a facer, pero, bueno, estámoslo estudiando, o Festival de Bandas, habaneras, zarzuelas, e despois me queda decir o Entre Bateas, que o Entre Bateas, pois, seguramente sexa xa inviable facelo. No que se refire ás grandes probas deportivas do verán, xa está confirmada a regata de Traíñas para o día 22 de agosto. Están pendentes de autorización a carreira popular e o triatlón, programados para agosto e setembro. Confirmado por agora só está a regata de Traíñas e voluntade de facer as outras dúas, según o que nos digan, que nos vayan dicindo.